Fillo da luz e da sombra, tecidos na alma, gravados, dous panais non poden deter a mel nos tetos, teus peitos na mañá, maternos mananciais, loitan e se atropelan con branco derramamento. Desbordáronse, esposa, luarmente as túas venas, ata inundar a casa que teu sabor rezuma. E é como se brotaras dun pobo de colmeas, ti toda unha colmea de leite con espuma. E é como se a túa sangue fora dozura toda, laboriosas abellas filtradas polos teus poros. Oio un clamor de leite, de inundación, de boda xunto a ti, recorrida por caudais sonoros. Caudalosa muller, no teu ventre me enterro, teu caudaloso ventre será miña sepultura. Se queimaran meus osos coa chama do ferro, verían que gravada levo ali a túa figura. Para sempre fundidos no fillo que damos, fundimos como anhelan nosas ansias voraz, un ramo de tempo, de sangue, os dous ramos, nun atado de caricias de pelo, nos dous atar. Os mortos, cun lume conxelado que abrasa, laten xuntos vivos dunha maneira testuda. Ven a ocupar o fillo os campos e a casa, que ti e eu abandonamos quedándonos en xunta. Faremos deste fillo xerador sustento, e fará da nosa carne materia decisiva, onde senten a súa alma, as mans e o alento, as hélices circulen, a agricultura viva. El fará que esta vida non caia derribada, anaco desprendido dos nosos dous anacos, que de nosas dúas bocas fará unha soa espada, e dous brazos eternos de nosos catro brazos. Non te quero a ti soa, quérote na túa lembranza, e en canto do teu ventre descenderá mañá, porque a especie humana queda por herdanza, a familia do fillo será especie humana. Co amor a costas, dormidos e espertos, seguiremos bicándonos no fillo profundo. Bicándonos ti e eu se bican nosos mortos, se bican os primeiros poboadores do mundo.